mira, este camión é do ano 63, estuvo 20 anos traballando en Alemania, bueno, para os bombeiros alemáns, porque aos 20 anos ali retiran os camións, é unha normativa que teñen, non? É un camión que tiña prácticamente, cando terminou ese servicio 20 anos despois, pois 30.000 kilómetros, é dicir, un camión que se move moi pouco, non? Desde que empecé neste traballo, xa te estou falando do ano 98, sempre empecé a coleccionar cousas de bombeiros, non? Cos típicos parches, e despois pois coleccionei cascos, uniformes, e teño unha colección de uniformidades pois moi amplia, non? E sempre neste tipo de colección sempre faltaba un camión, non? E foi así, vin a oportunidade con Cuiña que o vendía e dixen, bueno, pois esta é a oportunidade, porque outra non vai haber, desde logo. Conseguir un camión de bombeiros é moi difícil. Tiña xa moi ben restaurado, porque ten en conta que xa levaba pois casi 20, 30 anos en mans de coleccionistas e xa estaba bastante ben restaurado, non? Pasa que quedan moitos detalles e moitas cousas por facer, porque un camión tan antigo, porque ten do ano 63, non? Ten moitos anos, e sempre hai detalles de mecánica, de chapa, de pintura, que hai que facer, non? Entón, casi prácticamente todos os días, pois hai que facer alguma cousiña. Evidentemente, eu uso o disfrute personal, que é unha gozada, non? Pero tamén, si hai concentracións de vehículos históricos, e aquí hai unha asociación bastante potente e importante de clásicos, non? Pero tamén poñelo a disposición de Vilatuxe, de Lalín, pois para a cabalgata de Reis, porque cando estaba en Bueu sempre nos chamaban para as cabalgatas de Reis, non? Para amenizar un pouco o evento, e para calquer evento que o povo nos pida, é dicir, tanto en Lalín como en Vilatuxe, o sea, en ese aspecto estamos disponibles para o que queiran.